O galego é a lingua propia do noso país e está viva porque a xente a fala e a xente quere falala. Podemos decir incluso que está viva a pesar do goberno da Xunta, a pesar do goberno do Partido Popular e a pesar de Feijóo. E está viva a pesar de que os datos amosan unha perda inicial de falantes nos últimos 10 anos, de falantes iniciais do galego do 51 ao 20%. A pregunta casi sería, é planificada? Anularon completamente o galego dos primeiros anos da educación infantil. Absolutamente, de tal maneira que mesmo o Consello de Europa lle recrimina unha e outra vez en cada un dos informes que fai, primeiro que non teña liñas de inmersión, segundo que non faga unha oferta conforme a legislación vixente de liñas en galego e non se fale galego ás nenas e nenos. Que ten que decir vostede as críticas do informe do Consello de Europa neste sentido? É máis difícil neste momento atopar unha guardería nun entorno urbano que fale galego aos nenos que atopar un dirixente do Partido Popular de Madrid non imputado por corrupción. E xa é difícil, pero é o que está pasando, que supón que a cidadanía organizada dá pasos adiante para non permitir que a lingua esmoreza, para non permitir que deixe de transmitirse. O que están facendo é evitar ou facer cumplir o papel que teria que cumplir a Xunta de Galicia. Que fai vostede para cumplir co seu papel? Que fai vostede? Implementar un decreto de plurilingüismo que afonda nesa situación? Impedir que a xente adquira plenas competencias lingüísticas para desenvolverse na súa lingua, privarlle a cidadanía de Galicia dun dereito fundamental básico como é comunicarse cos seus iguais na súa propia lingua. A ciencia en galego. Desde hai 7 anos se reivindica en Galicia, se celebra o Día da Ciencia en galego. E por que tuvo que a comunidade científica e a comunidade educativa reivindicar a ciencia en galego? Pois porque o goberno prohibiu ensiñar as matemáticas en galego, ensiñar a física en galego, ensiñar a bioloxía en galego. Como no franquismo. Queremos galego tamén nas matemáticas, porque sabemos contar en galego e en galego contamos no mundo. Quere asegurar a transmisión do galego? Quere realmente un plan da lingua galega para a mocidade? Levante a prohibición de explicar as matemáticas en galego. Remate co franquismo lingüístico que ten sometido o sistema educativo do noso país. Que a xente teña que reivindicar o Día da Ciencia en galego, que teñamos que reivindicar en Galicia que o galego é unha lingua hábil para as matemáticas, para a física e para a bioloxía, é unha anomalía democrática. O peor son os prexuizos, porque vostedes están mandando a mensaxe de que o galego non é útil, porque se fora útil poderíanse aprender as matemáticas en galego e a bioloxía e a física, e vostedes teñeno prohibido. Levanten a prohibición porque a xente ten dereito a vivir con normalidade na súa lingua. Que máis lle fixo o galego a vostede?